Que tal, saúdos? Moi boa noite, benvidos a VAV xoves 16 de maio. Xosé Clemente López Orozco, alcalde de Lugo, presidente do PSDG, moi boa noite. Hola, boa noite. Bueno, por empezar rapidamente, recibiu vostede algún tipo de soborno na súa actividade política? Pois, mire, nunca, pero taxativamente o nego da maneira máis dura, máis forte, máis potente que o poda facer. Jamás. Jamais recibín ningún tipo de soborno, nin eu personalmente, nin por outra persona, nin por ningún medio, jamás. Por que cree entón que a xuiz Pilar de Lara redacta un auto no que se deduce isto? Sí, pois non o sei porque claro, non tuve a oportunidade de poder falar con ela sobre este tema, espero tela, nese sentido. Lle quero agradecer a entrevista porque son os que me dan, os medios de comunicación, son os que me dan a oportunidade de poder explicar a miña posición, aínda que o máis importante e o máis interesante era poder explicalo diante dela e espero poder facelo porque así os meus abogados se dirixiron a ela para que me chame poder responder ante isto. Porque vivo, nese sentido, nunha gran indefensión. E claro, é a miña palabra ante algo que eu descoñezo totalmente. Bueno, estamos a falar dese último auto da xuiz Pilar de Lara, moi coñecida nos últimos tempos, no que, como decía, atribúe un suposto soborno que recibiría, que tería recibido o alcalde de Lugo 2.000 euros, estamos falando o mes, por parte da empresa Cechalva, concesionaria do servicio da grúa municipal no Concello de Lugo. Como se entera vostede desta acusación da xuiz? Pois, vamos a ver, entérome o martes, creo, sí, o martes sobre as 9:30, cando chegou ao Concello. Antes estive na policía, das 8:15 da mañá estuve na policía, tratando diversos temas, e un policía dixo, escoitei hoxe nunha determinada emisora, que salía nun xornal de Vigo, salía unha noticia que falaba de vostede. E dixen eu, será a noticia que ven na Voz de Galicia, que di que a empresa da grúa vai ser... E será iso. E non lle digo máis importancia, hasta que cheguei ao Concello, ás 9:30, a policía está noutra sede, e cheguei ao Concello, sonrinte, vin a xefa de prensa, a xefa do meu departamento, as secretarias, todas, que pasou? E xa foi cando me contaron, vin ese xornal, dobleino, chamei os abogados, dixo, vou facer isto. Vou agora mismo a dirixirme á señora xuíza para que reciba e que me pregunto que estime oportuno. Díxome algo ao abogado que me gustou moito, dicir, o que che pida, o que che diga o corazón, fálalle, o que che diga o corazón. Cheguei ao xulgado, non me quixo ou pudo. Ela dixo que non me podía recibir porque aquel día estaba de garda e estaba falando con outras persoas que había ali. Eu dixenlle por segunda vez a través dunha secretaria, pois espero que me digan ahora. Saliu e díxome que non tiña hora ninguna. E fun a xuíza do número 3, que é quen sigue pois unhas diligencias que están abertas sobre a revelación de un sumario que supostamente é secreto. E entonces dinlle unha fotocopia dese xornal e ao mesmo tempo xa sabía que tiña salido nun periódico do Oviedo e nun periódico da Coruña. E entonces sumarse a esa denuncia que eu xa fixera no seu día. Bueno, non foi capaz de falar ca xuíza, como está comentando, e vostede nas últimas horas o que está pedindo é que se levante dunha vez ese segredo do sumario e que se está prorrogando inicialmente máis do previsto. Que vai acontecer, alcalde, se non se produce eso? A donde vai acudir? Bueno, pois vamos a ver. Hoxe presentamos un escrito no sentido de que me volva a chamar a declarar, porque como non teño absolutamente nada que ocultar, ao contrario, teño moito que aclarar ante esas acusacións que só coñezo a través dos medios de comunicación, nada máis, pois estaría encantado de que a señora xuíza me pregunte todo aquilo que estive oportuno, co fin de esclarecer a verdade. Si tamén, no escrito que presentaron os abogados, din que, claro, o día 18 acaba
o último plazo dese prolongado secreto sumarial. Desde logo, se a partir do día 18 non se abre o secreto sumarial, pedirémolo dun xeito formal, se non lo concede estupendo, e se non lo concede, pois acudiremos á audiencia provincial, que é onde parece ser que hai que acudir. Para pedir amparo, digamos. Non só amparo, sino que se mire a ver se é necesario seguir prolongando sine die o secreto sumarial, poder evitar, se se abre o secreto, poder evitar esta, diría, crucifixión innecesaria cara a miña persona. Creo que injusta, creo que non, nin cara a min, nin cara a ninguén se pode dar esta situación, donde un non pode explicar nin defenderse, donde hai que facelo, que é ante a señora Suíza. E por iso lle digo, encantado, que os medios de comunicación, bueno, pois me den a oportunidade de poder decir públicamente que nunca, como lle dicía fai un momento, nunca, jamás, nunca recibín ningún tipo de soborno, nin sobre, nin carpeta, nin absolutamente nada, nin por min, nin por persona interposta, nin nunha conta nun banco en Suiza, nin nun paraíso fiscal, en absoluto. Imos entrar un pouco nos detalles de todo este proceso. Estamos falando, como decíamos, desa empresa, Cechalva, que, por certo, sigue traballando para o Concello de Vigo. De Lugo. Sigue traballando. Sigue traballando, ahora, según din os medios de comunicación, porque a nós, a día de hoxe, todavía non nos foi confirmado de que está intervenida judicialmente, cousa que me alegra, porque ahora sí que teremos, bueno, pois unha millor relación con quen dirixe ahora a empresa, porque sempre quedaban dúbidas o feito de ter que relacionarse con unha empresa que estaba tanto en terra de Suiza. Cechalva, decimos, sigue traballando, unha información, o mellor para algúns sorprendente, se está cobrando 50.000 euros ao mes. Non chega, máis ou menos por aí. Unha cantidad parecida, sí. Por un servicio de grúa que está funcionando nestes momentos na cidade? Sí, está funcionando con dúas grúas, unha que está casi sempre na sede da policía para emerxencias. Oiga, que teño o meu coche, que eu teño o vado, que paguei o vado e que teño un coche aparcado diante do vado, por exemplo, e outra que está circulando máis pola cidade para os coches que están en doble fila, que están nunha beira rúa. O traballo habitual das rúas. O traballo habitual. Que lle pregunto porque tanto dende o Partido Popular, dende hai tempo, como no propio auto da Xuiz, unha das teses é que a empresa realmente non traballa, non está recollendo coches para optimizar, digamos, eses ingresos que están procedendo do Concello. Vamos a ver, primeiro hai que dicir unha cousa. Eu penso, isto podo estar equivocado, pero penso que non hai ningunha grúa e ningún concello de España que sexa rendible. É un servicio público que hai que dar, pero que sempre produce un certo déficit. Nós o que estamos procurando é rebaixar ese déficit. En segundo lugar, é un servicio que temos que manter. En terceiro lugar, é verdad que pasamos no Concello unha etapa, non quero culpabilizar a ninguén, eu teño pedido públicamente disculpas porque houve un desencontro ca policía durante máis anos dos debidos e non funcionou debidamente. Agora empeza a funcionar mellor, estamos en ese sentido millorando o servicio. Queremos seguir millorando ese servicio, pero vai ser difícil, eu creo que imposible, que sexa un beneficio rendible. Que tiñamos que haber feito? Pois algunha vez o temos pensado, o temos falado eu, bueno, o teño comentado de que igual era moito millor, bueno, pois redimensionar o servicio, pero eso só podemos facer cara ao futuro, porque claro, agora está feita a concesión. Pero se plantexa a posibilidade de rescindir ese contrato, tendo en conta... Para rescindir o contrato hai que seguir aquilo que se di no pliego de condicións que poderán levar a rescindir o contrato. De feito, onte estuvemos falando, o que sucede que neste momento tampouco temos o contrato porque está en sede judicial, porque no seu día non lo pediu a señora Suíza, e entón teríamos que ver en que condición se pode rescindir. De motu propio non podemos, ou decir, oi, vamos a deixade de ter unha grúa, menos, e cobrádenos menos, estendemos o servicio. Iso sí que non o podemos facer, non se pode facer, porque claro, que se presentaron no seu día dirían, oi, se me digas a min esas condicións, eu tamén faría o mismo.
Isto é o que nos comunicaron os O funcionarios do Concello. auto entra en detalles que arrancan nunha data concreta, que é a do 16 de novembro do ano 2005, cando se produce a adxudicación por parte do Concello do servicio da grúa, como decíamos, a esta empresa Cechalva. En ese auto fanse acusacións moi graves e moi concretas. Por exemplo, que esa adxudicación tivo vicios dende a súa orixe xa. Algo así como que o Concello deixou pasar datos falseados por parte desta empresa, valoracións subxectivas que facilitaron finalmente que esa adxudicación fora a esta empresa concreta, Cechalva. Foi absolutamente limpio, transparente, se salvaguardou o principio de equidade, de competitividade de todas as empresas que optaban a este servicio? Eu teño que supoñer que sí. Teño que supoñer que sí, eu non participo directamente neste ni ningún outro contrato, nin ningunha outra adxudicación, nada máis que no momento que chega a Xunta de Goberno. Para iso están as distintas concellerías, as delegacións correspondientes, que son os que nos levan ese tema. Eu teño que supoñer que sí. Voulle dicir por qué, porque se non fora así, sería lóxico que as outras empresas que se presentaran unha reclamación, e non o fixeron. Non sucedeu o mesmo, por exemplo, co tema da hora, que tuvemos un litixo contencioso, perdimos, hai que retrotraer hasta un determinado momento a concesión, e hai que retomala de novo. Neste caso, non houve nada. Teño que ter confianza nos funcionarios do Concello, é dicir, son eles que nos fan o pliego, son eles que nos bareman ese pliego, e isto é público. Pero se houver algún problema sería responsabilidade dos funcionarios, entón? Non quero, ni moito menos, non quero botarlle esa culpa, ni moito menos. Volvolle dicir que pense vostede que non houve ningunha reclamación ata que apareceu este caso por parte das outras empresas que se presentaron. Esta parte do auto que di exactamente, leo textualmente, se aseguraron mediante diversas artimañas que las demás empresas bien serían excluídas, bien presentarían outras ofertas máis gravosas. Pois, mire, eu iso teño que decirlle que o descoñezo totalmente, primeiro, porque só leín nos medios de comunicación, non tiven acceso a ese auto da señora xuíza. En segundo lugar, sería lóxico que se hai unha empresa que nos pasou ca hora, a empresa que tiña ahora presentouse ao concurso, non ganou, considerou que os seus dereitos non foron respetados e, de feito, hasta certo punto lle dio a razón o Tribunal Contencioso Administrativo do TSX da Coruña. Polo tanto, así é como actúan outras empresas. Aí non pasou eso. Non pasou eso, polo tanto, a min extrañame, chámame a atención o que me leu vostede agora e o que dio acto, porque eu, xa lle digo, descoñezo. Cando se produce unha adxudicación, hai uns informes, pasa unha mesa de contratación, donde estamos todos os partidos políticos, estamos todos. É unha cousa que a min pareceme que é un signo de transparente nun concello que ten, ademais, un premio en transparencia no conxunto de Galicia. Polo tanto, extrañame esa aseveración, que é unha aseveración contundente, firme, que haberá que estudiar no seu momento. Di que confía absolutamente no traballo dos seus funcionarios, pero supoño que haberá un responsable político de todas as adxudicacións que se fan, que se teñen feito nestes anos a diferentes empresas para asumir servicios públicos. A miña pregunta é, está vostede en condicións de garantizar que todos os procesos de adxudicación de servicios públicos en Lugo cumpriron os requisitos de equidade e de libre concurrencia? Nun principio, neste momento, teño que decirlle que sí, sin ningún lugar a dúbidas. Neste momento, porque non teño ningún outro coñecemento de que sucedera dunha maneira distinta, a non ser o que dice a señora xuíza, que parece ser que dice a señora xuíza neste auto. Polo tanto, non podo poñer en dúbida o traballo que se fai por parte de moitos funcionarios que logo pasa a unha mesa de contratación donde, lle repito, estamos todos os partidos políticos, estamos todos ali, e todos podemos opinar, e de feito, dicir, oi, explícanos isto ben, e isto volve, hai algunhas veces que volve para atrás, que se mira, e que logo esta resolución é pública, e as outras empresas que participaron poden ver como se barema isto así, por que se barema isto así, porque a min non se me barema. En este caso concreto non houve ningunha reclamación por parte das outras empresas. Por lo tanto, teño que pensar
que se fixo conforme a dereito. Teño que pensar O nivel de detalle en calquer caso do auto é sorprendente. Fala de persoas concretas. Por exemplo, Javier Manuel Reguera Pérez. Segundo o auto, a persoa que se encargaba de pagar eses supostos sobornos. Cal era a súa relación co señor Reguera, que, por certo, foi detido no seu momento e encadeado? A miña escasísima. Podo dicirlle que estuven con el pois en 2 ou 3 ocasións, nada máis. Non tiña relación con este, porque é un funcionario en excedencia do Concello. Polo tanto, 2 ou 3 ocasións, como moito, tuve en relación con el, pero nunca xamais relacionado co caso da grúa. Nunca. Senón con outros temas, pero nunca con nada relacionado co tema da grúa. Polo tanto, descoñezo, non sei, non estuve, é que non podo manifestar nada, porque todo canto puidera manifestar sería demasiado atrevido pola miña parte, porque xa lle digo, nunca tive ningún contacto con esta persona para falar sobre o tema da grúa. Jamás. Hai outra persoa, outro nome tamén, que tamén forma parte deste proceso que levamos vivindo nestes tempos, que foi concelleiro con vostede e que, supostamente, segundo este auto, compartía o cobro deses sobornos con vostede. Estamos falando de Francisco Fernández Liñares, moi coñecido, como decía, nos últimos tempos. Era, entón, naquela época, teniente alcalde, responsable, entre outras cousas, da Policía Municipal. Confía en todo o que fixo o señor Liñares na súa etapa como concelleiro? Vamos a ver. Eu vou partir de un suposto que me aplico a min e que lle teño que aplicar e que o aplico, sobre todo desde que me vi inmerso nestas cousas, a todo ciudadano, sexa político ou non sexa político, a presunción de inocencia. Todo o mundo é inocente hasta que se demostre o contrario. Neste momento, pois mire, neste momento, despois de... non podo ser insensible a todo canto se está falando, a todo canto sale nos medios de comunicación, e cando menos cheguei a suspender o xuízo. Dios mío, eu nunca, nos anos de convivencia, lle notei, o contrario, podía decirlle o contrario, ningún síntoma de un posible enriquecemento a través do traballo que facía no Concello. Neste momento, cando menos chego a suspensión do xuízo, é dicir, unha figura moi filosófica, que é dicir, bueno, pois mira, si tanto sonan as cousas, o digo para min solo, pois é posible que poda haber algo, é posible. Pero, cando me dicen que a min me diron un sobre, decía vostede 2.000 euros, outros dicen que de 1.000, non sei moi ben de canto. Bueno, porque supónse que son 2.000 para os dous, non eran 1.000 para cada un, non? Bueno, eu non recibín absolutamente nada, pero absolutamente nada, doña Fernanda, absolutamente nada. Pois, que dereito teño eu a pensar que esta outra persona que recibiu algo? Pero xa lle digo, tanto se insiste, tanto se fala, tanto... Bueno, pois, dicir, bueno, pois mira, Pepe, igual, se fuche engañado unha vez, ten cuidado que pode ser engañado outra. Suspendo o xuízo e veremos que fale a xustiza. Cando foi a última vez que falou co señor Liñares? Pois mire, a última vez foi o día 8 de xaneiro deste ano, me parece que era o día 8, que foi o día que saliu da cadea, que o chamei. Sí. Que, igual que días anteriores, cando estaba na cadea, chamaba non todos os días, pero si cada semana, cada 15 días a súa dona, para saber como se atopaba, necesitas algunha cousa, punto. E ese día, o día que saliu, pregunteille como estaba, como se atopaba, e ya está loco. Non volvín falar con el. Foi o primeiro e último día que falei, despois dunha longa temporada. Di que non sospeitaba nada da posibilidade de que este home estivera facendo cousas que non foran as correctas, pero hai que lembrar que nun momento determinado o señor Liñares foi nomeado presidente da Confederación Hidrográfica do Miño-Sil e asegura que seguiu vencellado de algún xeito o Concello, é así? No, vamos a ver. Que habería que ver o que se entende por vencellado. Vencellado no sentido de que fixo algunha obra a Confederación en Lugo e que firmamos algún convenio, sí, como con outras administracións. Pero vencellado refirme, por exemplo, explícome de cousas concretas. O que se di é que mercou terreos nunha zona de Lugo, no proceso de tramitación do Plan Xeral de Ordenación Municipal,
que despois, co paso do tempo, descubriuse que era unha zona moi interesante como consecuencia da nova calificación urbanística. Vamos a ver, no que eu coñezo, non coñezo todo o plan é moi extenso, no que eu coñezo só houve un problema que foi público, foi un problema público de... O do río. Diga. O do río Rato, que quedou... Non, que va, é un terreno do señor Liñares, que foi unha cousa pública, que logo se debatiu con luz e taquígrafos nunha comisión onde estuveron presentes os outros partidos políticos e os funcionarios do Concello, e onde se viu que non era ningún problema aquela recalificación, que eran alrededor de 700 metros cuadrados, creo recordar. Despois descoñezo cales son as propiedades. Bueno, mira, hai outra propiedade que ten noutro lugar, que si coñezo que a ten, que ten unha calificación moi severa dentro do plan, no sentido de que ali, fora de poñer pinos, castaños e carballos, non pode facer outra cousa. De outros terrenos descoñezo a súa existencia e as súas propiedades. Tampouco coñecía un segundo feito que tamén se está comentando. Deixa a Confederación Hidrográfica cando o Partido Socialista perde as eleccións e parece que inxecta centos de miles de euros no capital da empresa que explota a publicidade dos autobuses de Lugo, concesión, por certo, que decidiu el. Era coñecedor desto? Non, decidiu el. Mire, isto prodúcese no momento que ele está no Concello. Volvo a repetir, non son decisións persoais. Son decisións que se toman sempre... Claro, pero os políticos teñen responsabilidades, supoño, ao final, non? Non, por suposto. É dicir, hai un político na delegación, pero aí é onde se fan os informes dos técnicos, isto pasa a unha mesa de negociación, perdón, a unha mesa de contratación, donde, volvo a repetir, están todos os partidos políticos, e logo xa, cando ven con todos os informes favorables, condicio sine qua non que puxen eu para as xuntas de goberno. Nada se aprobará nunha xunta de goberno que non traiga os informes favorables de todos os funcionarios. E a partir de aí se aproba na xunta de goberno. Por lo tanto, é imposible coñecer si el tomou arte e parte nesta decisión. Deixeme pensar un pouco. Creo recordar que esta empresa foi a única que se presentou. Creo recordarse. Igual, eu creo que sí, creo que foi a única empresa que se presentou para, explotar a publicidade dos autobuses. Que logo el participou na empresa. Entereime, si é verdad, entereime polos medios de comunicación. Non tiven coñecemento de que el me dixera oi, vou comprar accións da empresa. Non, entereime, si é verdad, polos medios de comunicación. Visto que está pasando, creo, reflexionou pola posibilidade de que o señor Liñares non estivera con vos no grupo de goberno? Bueno, agora, é dicir, o que lle dicía antes, empeza un a escoitar tantas cousas, empeza un que salgan nos medios de comunicación tantas posibles feitos non conforme a lei, pois que dá a impresión, dan as ganas de pensar que sí. Pero non é menos certo que mentras estuvo na administración, nunca, absolutamente nunca, notei nada que poidera encenderseme unha luz vermella que dixera, cuidado, alcalde, que aquí pode haber un problema. Nunca. Pero ten a sensación de que puido ser inxenuo? Bueno, home, un sempre confía, sobre todo como fixen eu as delegacións. Eu recordo cando cheguei ao Concello no ano 1999, gobernei co Bloque. Había un secretario do Concello, xa morreu pobre, un gran secretario, que me dixo, alcalde, despois do día que tomamos posesión, como se fan as delegacións? Totalmente. Pero, alcalde, gobernas en coalición, totalmente. Hai que darlle confianza a todos. O fixen cos concelleiros do Bloque e cos concelleiros do Partido Socialista. Que esta delegación, pois, non fora todo o legal que tiña que ser, pois pode ser. Pero non é menos certo que non tuve ningunha luz que se me encendera para ter a máis mínima sospeita del ou de outro compañeiro.
Por lo tanto, a posición que estou agora é que lle dicía antes, mire, pois, cando menos suspendo o xuízo, teño, pois, desazón. É posible que algo do que se di é posible que poda ser verdad. É posible. Pero... E se é posible, vostede como alcalde non ten unha responsabilidade política tamén? Vamos a ver, aí quero chegar. Pero se eu defendo para min esa presunción de inocencia, porque estes días estou me vendo atacado dunha forma totalmente injusta, con algo que é falso, con algo que é unha mentira total, con que dereito podo eu pensar dos demais que os demais son os malos e eu son o bon? Ben é certo que, repito, tanto se insiste que pois a veces pode desconfiar. Pero voulle dicir outra cousa, señora Tavares. Recorde que o Papa Benedicto XVI tuvo ao seu lado, eso vino na televisión, alguén que lle estaba servindo pois a auga ou o viño na comida, que viaxaba con el no Papa Móvil e un gañou. O que pasa é que aquí estamos falando dunha administración pública. Pero ahora voulle poñer outro exemplo. Non me gusta. Eu non son daqueles que digo, pois, lixo para todos. Non me gusta, iso non conduce absolutamente a ninguén. Falamos do señor Bárcenas. E o é responsable político o señor presidente do goberno. Polo tanto... É responsable político, pregúnteme. Pois mire, hai que velo se realmente coñecía o que estaba a pasar. Eu o descoñecía, e, polo tanto, por que eu vou ter que decir que el o é e el non? Polo tanto, deixemos as cousas no seu lugar, non busquemos desa maneira, e sobre todo cando as cousas non están perfectamente demostradas, non fagamos que se desfaga e se leve o vento moitos anos de traballo e esperemos que fale a xustiza, que é o que temos que esperar e que ten que falar. Enriqueceuse, alcalde, como consecuencia da súa actividade pública? Non, en absoluto. Eu vivía do meu salario como profesor, do meu salario da miña muller, que temos gananciais, que é tamén profesora, ela agora está xubilada. No Concello ganaba un pouco máis, non moito máis. Canto ganaba? Pois mire, ahora mismo, levo para casa, cos anos de servicio, que son, eu teño 42 anos de servicio, polo tanto deben ser 14 trienios, 3.100 euros. Non me queixo, doña Fernanda, non me queixo porque teño que ver na cidade na que vivo, na situación na que vivo, teño traballo, pero xa lle digo un pouquiño máis do que hoxe cobraría como profesor no instituto. E con eses emolumentos, que patrimonio ten o alcalde? Pois mire, eu teño o seguinte, un piso, no que vivo, no ano que eu comprei, no ano 1981, que me costou 4,5 millóns de pesetas, que paguei con crédito a 12 anos con 2 de carencia ao 12%, un apartamento Sanxenxo que comprei no ano 1998, vendín o que comprara no ano 1978, comprei outro un apartamento, vendín ese, que o comprei con un crédito tamén, vendín ese, comprei este outro, o ano 98, un ano antes de chegar á alcaldía. Teño un coche, e teño unha maceta con unhas flores ali na casa, todos os terrenos que teño, 2 garaxes en Sanxenxo e 2 garaxes en Lugo. Iso é todo o meu patrimonio. Non teño ningún diñeiro, ninguna empresa, absolutamente nada máis co diñeiro que teño na libreta de aforros, e xa lle digo ganancial, froito do meu traballo. Non teño absolutamente máis, aínda que sí, se me atribuiu, ahora menos, ahora a xente se deu conta que aquilo que se me atribuiu non era verdad, que se tiña un piso nun lugar privilexiado de Lugo, como é a Horta do Seminario, non o teño, e tuve que loitar para demostrar que non tiña unha planta. Eso sí, dito ante a señora xuíza, supuestamente, pero atribuíuseme que tiña unha planta na calle da Raíña, esquina Santo Domingo.
agora a xente xa se convenceu que non ten, porque a xente me coñece, sabe como vivimos, saben do que vivo e saben que eu non estou en política polos cartos. Comentouse nas redes sociais, sobre todo, que vostede participaba en timbas de póker. Non me diga eso, por favor. Mire, totalmente falso, non teño tempo, non me gusta, eu xogo unha partida ao tute, unha vez ao ano na casa dun amigo que me invita a comer, xugamos unha partida ao tute entre el e eu, seu pai e outro amigo, por certo perdemos casi sempre, e punto, xa non teño tempo a xugar nunca máis, nunca. Jamás, nin de novo, nin de mediano, nin a hora de un pouco xa maior. De onde cree que sae semellante cousa? Timbas de póker e con perdas que se fala de miles de euros que perden as partidas. Algo indeso, pois eso, mire, os políticos a veces estamos suxetos, por desgracia, que non se debe facer con ninguén, pois a este tipo de aseveracións que non se demostran, que salen do anonimato, pero que fan daño, que fan moito daño. E, polo tanto, pois, o nego rotundamente. Os que me coñecen, neste momento están vendo isto en Lugo, seguro que están rindo, bueno, isto é o colmo. Bueno, tivo ocasión de enfrentarse, enténdaseme ben cara a cara xa ca xuiz Pilar de Lara, nunha longuísima declaración que tivo lugar hai tempo. Que sensación tivo? Mire, salín reconfortado, pasei no mal. Cando saliu por primeira vez o meu nome, parece ser que el grupo X le dio al alcalde, porque eso xa se falou fai tempo, de 3.500 euros que se recibía o alcalde, non se dicía o alcalde, dicíase el cura, el number one. Cando salín desta entrevista ca señora xuíza, interrogatorio, salín reconfortado, dicir, porque é a oportunidade de poder decir a verdad, poder explicar, contestar a todas as preguntas, non houve ninguna pregunta que me negara, ou igual faltoume algo de precisión en algunha pregunta, e entonces eso encheume de moral. A partir dese día, parece que respirei máis profundo, igual que respirei moito máis profundo cando unha filla miña na miña casa me dixo, papá, por que te preocupas? Quen millor que a nós sabemos o que é a nosa vida de todos os días. Eso tamén foi unha gran inxección de moral. Unha curiosidade, fala dese apelativo, dese mote co que era coñecido nos sumarios, o cura. De onde ven isto? Pois non sei, porque eu non teño coñecemento de que me puxeran este mote, nunca. En todo caso, os alumnos, eu recordo, cando iba a entrar na aula, andaban os alumnos polo pasillo, e dicían, vamos, que iban Aristóteles. Eso sí, alguna vez o teño escoitado. Eu son profesor de filosofía. E logo, os meus amigos, os máis amigos meus, eu estudiei 3 anos para cura, nun colexio maior de vocacións tardías, unha vez rematado o que se chamaba preuniversitario, e decían que ti tes un certo apose de monseñor. Isto sí que mo decían, de cura non, nunca tuve coñecemento que ninguén mo chamara, e igual que mo chamaran, tampouco recibín ningún sobre, nin me puxeron no banco, nada, absolutamente nada. Bueno, estábamos falando da xuíza Pilar de Lara, dese interrogatorio, estou falando co alcalde de Lugo, e esa é unha cámara, a cámara número 1. Se estivera nestes momentos a xuíza véndonos, que é posible, probable, o gallá, que lle diría? Pois dicir, pois mire, usted coñece o dereito, o meu abogado lle presentou un escrito no sentido de que me chame a declarar sobre o que saliu estes días nos medios de comunicación. Estou á súa disposición para todo aquilo que vostede me queira preguntar, por todo aquilo que vostede queira saber e eu lle poda contestar sobre o que saliu, yo farei encantado, porque ademais é a miña obrigación, polo tanto teño que cumprir con esta obrigación de axudar a aclarar os problemas que pode ter a xustiza. Eso é o que lle diría, e logo contestarlle no meu leal entender e saber de todo o canto sei, como fixen xa nesa ocasión e noutras, que non foi a primeira vez. Bueno, en todo este proceso vimos en algunha ocasión o alcalde de Lugo emocionarse cando comunicaba determinadas circunstancias aos medios de comunicación, porque sí que é certo que vostede optou por unha estrategia, digamos, de comunicación permanente ca opinión pública a través dos medios de comunicación do que estaba acontecendo. Non é unha estrategia, cuidadiño, é dicir, é a única oportunidade
É a única oportunidade que teño de poder decir ante o que sale, de poder decir o que eu penso, o que eu vivo, o que eu creo. Non está pensado como un tipo de estrategia para cumprir un objetivo, non, non. O objetivo é poder decir a verdad. É dicir, verme atacado, verme de tal xeito, poder decir o que realmente sinto. É dicir, usted pense que dixeran de vostede algo que é falso, que usted soupera que é algo falso, que faría? Pois defenderse, explicalo, donde lle den a oportunidade de poder explicalo, porque non teño nada que esconder. Absolutamente nada. E onde hai que explicalo mellor? Ante a señora xuíza. Onte dixo que non se pode desfacer así a un ser humano. Sí, sí, é verdad. Como se sinte? Home, hai momentos en que, xa pola miña persona, deixeme ser un poquinho egoísta, pola institución que represento, pola cidade, cuidado, non quero decir, como son alcalde, como represento a cidade, son intocable, non quero decir eso. É dicir, pola miña familia, pois síntome doído, pero ao mesmo tempo cunha forza interior enorme, porque sei que desta situación vou salir, e vou sair ca cara moi alta. Como me di moita xente que me coñecen de Lugo de sempre, e saben que eu non estou apegado ao diñeiro, saben que non sou en política por diñeiro, saben que vivo como vivín sempre, ou se quere vostede, un poquinho peor. Non o critico porque estou aquí voluntariamente, e ninguén me obriga a estar en política. O fago porque creo que é bon facer un servicio á sociedade, e se sirvo para facelo e por de hora os veciños veñen que sí, encantado. Bueno, a última peripecia procesal de Xosé Clemente López Orozco está sendo obxecto de comentario pola clase política galega. Oxe, como sabe, xoves houve o Consello da Xunta, despois dese Consello se lle preguntou ao presidente da Xunta de Galicia por esta circunstancia particular. Non me diga. Imos escoitar o señor Feijóo. Sempre dixen o mesmo, que a presunción de inocencia tamén a teñen os políticos. Sempre dixen o mesmo de que un xuízo paralelo é o contrario a un xuízo. Por tanto, o alcalde de Lugo ten dereito a manter a súa presunción de inocencia e a defenderse. Sobre as derivas políticas que conleva a situación procesal do alcalde de Lugo, pois supoño que a executiva que el mesmo preside adoptará a decisión que corresponda. E isto é un tema que corresponde ao Partido Socialista Obreiro Español en Galicia. Non quero nin pensar que o presidente da Xunta estuvera nesta situación, o que ocurriría nos plenos do Parlamento galego. Pero eso é unha forma de facer política que eu non comparto. Bueno, a valoración desta mesma mañá do presidente da Xunta, que lle parece? Ai, querido presidente, canto mellorou, porque non sei se terán vostedes algunhas cintas de cando foi o caso campeón, como me zurrou. E eu sempre dixen, sempre mantiven, porque no caso aquel salía o señor presidente en moitas ocasións, e sempre dixen, se eu pido para min esa presunción de inocencia, a pido tamén para el, pero se a min me chamaron por algo que eu considero que é menos grave que o que din do señor presidente, porque non o chaman. Díronme estopa para dar a tomar. O que dixo o presidente o asino eu. Eu creo que esa é a posición, e iso é bon, e iso denota madurez nos políticos, que non é mala, que nos deamos conta que esa presunción de inocencia ten que prevalecer fronte a xuizos paralelos que non somos ninguén para poder facelos. Chamouno Pachi Vázquez nestas últimas horas? Sí, chamoume esta mañá. Podo dicirlle que incluso agora chamoume cando estaba con unha asociación que van facer un congreso. Oxa, mañá, estamos falando de que esta historia apareceu o martes. Sí, chamoume, vamos a ver, chamoume o martes, chamoume, que xoves, chamoume o mércores, o martes para dicirme que iban facer un comunicado, chamoume o mércores, chamoume hoxe, chamoume Alfredo Pérez Rubalcaba, se quere lle enseño as mensaxes e as chamadas. Por exemplo, Rubalcaba que lle dixo? Pois Rubalcaba intentou falar comigo, non pude falar con el porque estaba na festa da Piringalla, unha festa dun barrio, entonces mandoume unha mensaxe, dixo ánimo Pepe,
los que te conocemos sabemos cuál es la verdad. Nas últimas horas, sin embargo, dixo en algún momento que botaba de menos algún apoio un pouco máis pechado por parte... A quen se refería? Non, xa verá, aí foi... Eu dixen, é verdade o que di vostede, pero en cambio posiblemente non o dixen xusto no momento que había que decilo. Entonces pudo-se interpretar nese sentido. Non o quixen decir nese sentido, senón no sentido de que teñamos a oportunidade de poder, ante unha situación como esta, poder ser chamados polo Poder Judicial e poder falar ante o Poder Judicial. Quixo-no decir nese sentido. Claro, pero vostede falaba dos seus compañeros de partido, non? Sí, foi un error meu. Foi un error meu, que o confeso, ustedes o interpretaron así e fixeron ben, porque non estaba dito no momento que o tiña que haber dito. Aínda que eu quixen dicir outra cousa. Pois, cando se comete un error, paga unha penitencia nese sentido. Pero os feitos demostraron que os compañeiros do partido, que os amigos, moitísima xente na rúa, cando salía hoxe do Concello a 7:20, é verdad que non había moita xente pola calle, a pesar de que chovía, pero cando menos houve tres personas, que me dixeron: ánimo, alcalde, confiamos en ti, etc. As cousas, as casualidades da vida fixeron que esta peripecia do alcalde de Lugo coincidira con outra peripecia dun exalcalde socialista, neste caso da cidade de Ourense. Sabe que onte ou antonte produciuse un rexistro na súa casa, na casa da súa parella, en Verín. Eu non sei se tiveron algún tipo de contacto, vostede e o exalcalde. Somos moi amigos, pero hai moito tempo, e penso que desde que deixou a alcaldía non tivemos, porque antes veíamonos pois nas reunións do partido, pero ahora non temos a oportunidade de vernos. Un está tan ocupado, tan preocupado... Non decía que igual que vostede agradece, digamos, esas mostras de apoio, non sei se lle pasou pola cabeza facer o mesmo con el. Non tive unha oportunidade, pero se agora teño a oportunidade de estar vendo este programa, Paco, ánimo, a xustiza vai resplandecer, por lo tanto, esa confianza non a podemos perder nunca. Bueno, fixemos unha pequena enquisa nas rúas de Lugo para saber que é o que pensan os seus conveciños de todo isto que está acontecendo co rexedor. Imos vela. Pois veña. Yo quiero creer que es mentira, pero no sé. Es como el refrán, cuando el río lleva agua, algo suena. Pues no se nos hace nuevo. Ya estamos acostumbrados a ese tipo de cosas. Hombre, yo creo que es más bien a nivel nacional, ¿no? Non só en Lugo. Pero en general con calquera cousa que do ayuntamento e dos ayuntamientos. Sabes, hai moitas cousas que salen moito máis caras do beneficio que dan. E pagámolas nós ainda por riba. Eu creo que na política cada un mira por sí e non van a mirar polo resto. Claro, todo este tipo de problemas que hubo aquí parece, bueno, la ciudad de más corrupción una de las más corrupción de España, ¿no? Ya pasa de broma, ya... Que me parece toda una broma en contra del alcalde, pero... Aquí, como todos andan unos en contra de los otros, pues... Yo creo que sí, que es de fiar. No me parece mal hombre. Se pierde la confianza, muchísimo. Sí, o beneficio da duda teno, pero non sei. Pode ser que sí ou pode ser que non. Eu non sei quen para juzgalo nin nada. Se encontran pruebas que demostran que sí que colleu cartas do ayuntamiento, pois terá que ser castigado, e castigado de verdade, non castigado como castigan os políticos. Cando resuelva la jueza se sabrá. As 4 imputacións, que vai pasar con elas? Debería dimitirse se non sairá absolto, pero vai sair absolto, sabes? No, si él no tiene por qué, no puede por qué mentir. El de aquí anda muy bien, ¿eh? Ahora tenía que también dejarle que con los años que lleva... Yo creo que sí, Y la gente creo que no lo va a votar tampoco. El día que salga a la alcaldía, él se va a marchar. Hombre, sí, si está imputado en la operación esa, debería, tanto él como el resto de los... Porque no solo es él el que está imputado, ¿no? Yo creo que deberían dimitir todos, tal como está todo. Non de chegar a dimitir directamente, pero sí poder, sabes, deixalo un pouco apartado para ver, e que cando teña todo claro, pois volver ou non volver. Sí, marchar. Él no pasa la noche sin dormir por arreglar la calle, por eso, por lo otro. Y lo que le pasa a él, le pasa a los demás. Que es un escándalo, ya no es una barbaridad, es un escándalo. Oh, sí, y estas cosas que lo arreglen ellos mejor. Y que nos dejen vivir tranquilos y que haya trabajo.
Bueno, parte das opinións que recollamos nas rúas de Lugo, algún falaba do seu futuro político. E eu non sei se se plantexa, agora que estamos cumprindo xusto 2 anos desas eleccións municipais, se as cousas saen como vostede prevé que saian, que vai facer dentro de 2 anos? Pois non o sei, que nos supera. Agora, neste momento, teño que seguir traballando por ese compromiso que teño cos lucenses que les mediron nas pasadas eleccións. 2 anos en política son unha eternidade. Xa falaremos, daquela xa falaremos. Pois xa falaremos, a ver se temos ocasión de repetir unha conversa como esta. Pois cando queira, encantado. Xosé Clemente López Orozco, moitísimas grazas de verdad por atendernos esta noite, nun momento tan complicado para vostede, de verdad un auténtico prazer, como sempre. Moi boa noite. Pois moitas gracias a vostede polo que lle dixen, por esta oportunidade de poder explicar o meu punto de vista e que teña a oportunidade de poder explicarlo a señora xuíza. Graciñas, moi boa noite. Moitas gracias. Imos facer unha pequena pausa de publicidade, a volta seguiremos falando das cousas do día, incluída esa decisión xudicial, falando de xuíces que hoxe se tomou sobre o futuro de Miguel Blesa, que, como saben, foi no seu momento responsable de Caja Madrid. Esta e moitísimas outras cousas, a volta de publicidade.